do it. I can't tell you what a song can do till it's so dirty. Bueno, Adrián, creo que é a entrevista máis rara que me toca facer. Teño que dicírvolo a todos, é a entrevista máis rara. Primeiro, porque eu non solo facer entrevistas, e segundo, porque nos encontramos no Franco, na Rúa do Franco, nun sitio que se chama Vilar 64, co cual a cousa xa empeza con cambio. Con quen imos a falar? Seguramente xa o coñecedes de outras historias, que agora vou deixar de mirar para a cámara, vou mirar máis para ele, porque aquí senón non vamos a... Isto vai non se multiplicar para 2 horas. Entón vamos a intentar alixeirar un pouco para conocer a Diego Adrián Mallo Cao, que a partir de agora vai a ser Adrián. Adrián Mallo. Pero quen é Adrián Mallo? Pois Adrián Mallo é un rapaz que vai facer 33 anos, hoxe, que se estrena este podcast, que estou cumplando, fago 33 anos, e son de Santiago de Compostela, de aquí, de toda a vida, como se suele dicir. O sea, que teres desde Santiago de toda a... De toda a vida. De toda a, non, aquí hai que falar con propiedade. Se eres picheleiro, eres de toda a, Picheleiro 100%. De toda a, bueno, en que zona me traches? Pois eu nací en Pontepedriña, no barrio de Huelva Mañana, nos bloques amarillos que están ali que fixo Franco, ¿no? Antiguamente naqueles anos, que conocía como Huelva Mañana. Ali estuve vivindo 30 anos, e ata fai 3 anos que me mudei pa aquí, pa Zona Bella. Murais moi bonitos, por certo, o sea, os que hai en Huelva Mañana. Unha boa iniciativa do Concello. E ti sabes por que se chama Huelva Mañana? Entendo que sí. Se chama Huelva Mañana porque cando viñan os cobradores dos seguros para cobrar o seguro, o veciño que lle tocara lle dicía no, vuelvaste mañana. Bueno, porque tamén hai que dicir que esos edificios, cando se fixeron, pues eran para persoas pois con menos recursos, non? Que era vivenda social, que é algo que falaremos un pouco máis para diante. E dese momento de Huelva Mañana, dime dúas cousas, o mellor e o peor. Porque todos tivemos boas cousas de pequenos e malas cousas. Boas cousas, está claro. Eu creo que o mellor foi a infancia que tuve que me proporcionou a miña avoa, que foi a persona que me criou toda a vida. E o peor eu creo que foi cando marchei do bar. Porque eran moitos recordos de durante 30 anos e hubo un momento da miña vida no que tuve que facer un cambio e foi marchar da casa de toda a miña vida para mudarme para onde estou agora, que é no barrio dos Pexigos. Bueno, a ver, os cambios sempre son bons, Sí. Hai que non vamos a decir que os cambios sean malos, porque así coñeces mellor Santiago. Sí. Esa é unha cousa moi importante. É un cambio moi grande Bastante, de Pontepedriña bastante a Pexigos. A familia e os amigos afectan no carácter ou crees que non? Eu creo que sí que afectan. Eu creo que unha persoa se fai pola familia e tamén se fai polos amigos. Os amigos son esa segunda familia que todo o mundo ten. Incluso hai amigos que son moito máis que algún membro da familia. Eu teño a ventaxa na miña vida de que teño poucos amigos, pero os que teño son de toda a vida. Quero dicir, a miña mellor amiga, pois levo convivindo con ela 18, 19 anos de amistade, e aprendi moito gracias a ela, e sobre todo, pois, os pequenos grupos son como máis compactos e a xente se expresa moito mellor, con máis confianza, ao final fan que ti seas moita mellor persona. Bueno, falando de mellor persoa, supoño que a tua infancia, de que cando eras máis cativo, pois tirías un carácter moi determinado. Todos cambiamos, non? Sí. Pero se o Adrián de agora é máis calmado, ou aparentas máis calmado, como era o Adrián de pequeno? Pois o Adrián de pequeno era ainda máis calmado, porque o Adrián de pequeno sempre estaba ca súa avoa ata os 14, 15, 16 anos. Iba a donde iba ela, iba el. De feito, teño anécdotas de pequeno de cando íbamos á playa ou íbamos a calquera lado, as amigas da miña avoa sempre lle dicían sabes que a tua parella, sabes que non sei que, tal, porque sempre éramos dous, pero éramos un, porque sempre andábamos xuntos, íbamos a compra xuntos, íbamos á playa, eu acompañaba a traballar, só nos separábamos no momento no que eu iba para clases, iba para a escola ou para o instituto. E falando de praias, cal é para ti a praia de Compostela? A praia de Compostela? Sí.
Se tiveras que definir unha praia que fora de Compostela, ti calculas que sería a praia de Compostela. Eu creo que a máis cercana, por cercanía, é a praia de Vila García. Sí. Bueno, claro, por iso leva o nome da Claro, Compostela. o nome de Compostela, pero eu de pequeno, os meus recordos na playa sempre foron en Tanxil, en Rianxo. Bueno, sí, tamén os meus, teño que decir, sí. É unha praia moi accesible Unha praia moi bonita. para a cativada. Bueno, supoño que cando un pensa en mudarse, tamén pensará no que deixa, non? Lembras, por exemplo, ti lembras cando se fixo a rotonda? Sí, eu era pequeno. A Eras rotonda pequeno, de onde está Santa Lucía. Sí. Sí, eu lembro de cando era pequeno. As obras esas. Que che parece? Porque eu sí que recordo, porque eu viví na zona do Rostollán, bueno, claro, tivemos un común, vivimos na mesma zona, algo que tivemos un común, tamén nacín en Santiago, de que ahora vivo en Teo, son máis tensa que Picheleiro, pero sí que nacín en Santiago. Pero sí que lembro que para mí foi como un choque moi grande ver como cambiaba a paisaxe urbanística da zona, sobre todo nesa zona onde estaban aquelas casas pequeniñas, a da Repsol, ali vivía a Raya Encarnotero, é dicir, ali vivía xente que era, bueno, pues, un tanto coñecida, había un barrio como un núcleo como moi constituído. Ti crees que o progreso ás veces prexudica a identidade dunha cidade? Arrisca. Depende como vexas. Ao final, a veces hai que arriscar realmente en zonas da cidade ou en barrios da cidade para poder avanzar como cidade. Eu creo que ese cambio foi un cambio a positivo, ganamos como moito máis espacio para facer vivenda e para facer construción no que no barrio. O barrio ahora está a 2 minutos da Plaza de Galicia, cruzando a pasarela da estación. Pero os cambios sempre son a maioría teñen que ser cambios a positivo, e máis cando falamos de cambios urbanísticos, como pode ser o cambio da rotonda. Bueno, porque o cambio da rotonda foi o cambio da rotonda, o cambio do parque e Sí. Brañas do Sar, todo cambiou moito, mudou moitísimo. Ese barrio converteuse, pois, nunha zona un tanto interesante, non? Urbanísticamente falando. Sí. Os cambios tamén fan que un pense en quedarse, marcharse. Pensaste algunha vez en marcharte de Santiago? Mira, nunca pensei en marchar de Santiago. Eu creo que Santiago é parte da miña vida, é parte de min, e se por min por si é que depende de min o futuro da miña vida, vai estar sempre en Santiago. Eu marcho de vacacións 3-4 días a calquera lado e teño esa morriña da cidade, esa morriña de Santiago de Compostela, da súa zona bella, do seu centro, do seu ensanche. Eu creo que nunca marcharei de Santiago. Non entendería a miña vida fora de Santiago. E se tiveses que escoller, por exemplo, eu agora digo, mira, douche as chaves, ten dos xogos de chaves, ave, Santiago Centro ou en Festa? Eu creo que é Santiago Centro. Para min, para a miña maneira de ver a miña vida personal neste momento que está no centro de Santiago. Vale. E aparte porque non teño coche, non me podo desplazar desde en Festa ata o centro de Santiago. Claro, é que a ver, a pregunta iba por aí, a pregunta iba con trampa, A pregunta iba con trampa porque Adrián traballou en distintos sectores, en sectores moi variados, e sí que é certo que para a xente que está comenzando, se non dispón de vehículo propio e o transporte non é o axeitado, é moi complicado iso vivir, por exemplo, en Festa, se non tes un medio que te traia a Santiago para vir a traballar. Sí. Eso sí que o entendo. E vai, por iso, como outra como unha pregunta trampa, pero falando de traballos, contanos un pouco cal foi a túa vida profesional, laboral, de estudos, é dicir, non fai falta que digamos currículos en carreiras, porque hoxe está de moda decir que temos 400 títulos que non ao final. Bueno, non vou decir que non valen para nada, que si valen, pero tampouco vai a ser o máis significativo, senón que os significativos sempre son as mochilas. Sí. É dicir, o que levas encima do traballo. En que traballo, Adrián?
Pois Adrián traballou en moitos sectores, en moitos lugares, e en cada un aprende unha cousa distinta. Adrián traballou en hostelería, Adrián foi autónomo, Adrián ahora traballa nunha tenda de xoguetes, que decir, infinidade de traballos, infinidade de lugares nos que en todas partes aprendín algo. Bueno, tamén teño que dicir unha cousa, Adrián tamén é visionario, tamén é moi visionario, porque eu recordo algo de Adrián. Tampouco estou aquí por casualidade, vamos a volver a mirar a cámara, tampouco estou aquí por casualidade, non porque hai cousas que coñezo de Adrián. Adrián nunha vez quixo facer un concerto, quixo facer como... Eu cando iba ao proxecto a mí parecía un rave. Vamos a decir rave tamén, parecía un festival, pero era máis que non podía se convertir nunha rave. Nun momento pensou en traer unha persoa, non? Eu sei que encontraches moito rexeitamento por traer esa persoa, e resulta que a día de hoxe esa persoa está enchendo prazas a nivel estatal en toda España, está beneficiando a ti se enches unha vila, unha localidade, esa localidade consume, que foi Leticia Sabater. Sí. Non? Entón, naquele momento, eu quedei como, por que a xente non verá a personaxe de Leticia Sabater? Non, nin como viste, porque se non empezamos, senón, teríamos que salir á rúa como en el cuento de la criada, todos vestidos iguales, todos comportándonos iguais. E a mí gustaríame saber que foi daquela etapa donde Adrián vivía, non é vivía, cando un se vive e desvive por esos proxectos musicais. Porque aquí, de ser cuidador de anciáns a pasar a levar proxectos musicais, aí hai un cambio moi grande. Bastante grande, pero... Que pasou? Que pasou? Pois eu creo que foi un dos maiores paus da miña vida, onde aprendí moitas cousas, ainda que salira mal, que foi querer crear un festival para a xuventude desta cidade, que non foi admitido polo, se pode decir, que polo actual goberno desta cidade, e que non quixo que salir adiante. Non se buscaron excusas que nese momento non viñan a conto, e se negou un permiso. Que pasou cando se negou ese permiso? Varios concellos se puxeron en contacto con nós para levar ese festival a esta cidade. Un concello preto de aquí, que non vamos a entrar en detalles, se puxo en contacto con nós, chegamos a un acordo para facelo, sacamos a venta de entradas, pero a venta de entradas tuvo que obrigar a cancelar o festival porque nos esperamos unha afluencia de 2.500, 3.000 personas por día para que o festival saliera ben, e nos encontramos que vendimos en 15 días 40 entradas. Moi pouco. Moi pouco, non, nada. Nada. Foi pouco por dicir nada. Foi un golpe emocional, económico. Bueno, de todo se aprende, mira, eu digo a experiencia é un grau, e ao mellor iso tamén fago estas preguntas así que para que a xente te coñeza un pouco máis, non? Porque traballaches no bingo, traballaches con maiores, traballas nunha tenda de xoguetes, fixeches moitas cousas, e iso ao final construen unha persoa, non? É dicir, capacítante para ter unha visión como máis completa, máis global. Naciches nun barrio, non tuveches unha infancia ao uso, non? A ti cuidou de tua abuela, eso contextualiza moito, eso fai ver que teñas unha visión pois das unidades familiares, non? As unidades familiares nunca son un pai, nai, fillo e filla. Claro, non? Ao final é quen cría. Entón, todo ese conxunto, pois, fai un Adrián eu xa non podo dicir máis humano, porque todos somos humanos, pero sí que fai un Adrián que con 33 anos pois ao mellor ten unha experiencia bastante máis amplia que ao mellor outra persoa con 50. E agora vou dicir outras carreras porque é importante, non? Porque a veces parece que sempre poñemos por diante os méritos universitarios, pero non poñemos no outro lado da balanza os persoais, e ao final os persoais son os que empatizan e os que poden enganchar máis no camiñolito coas persoas. Se puideses volver atrás, cambiaríalo todo ou nada?
Non me vou a quedar no término medio, é dicir, Se te vas a valorar todo desde que nacín ata hoxe, eu creo que non cambiaría nada. Pois, Pese aos golpes que levei emocionais que foron moi fortes en algún momento da miña vida, non os cambiaría. Porque me fixeron unha persona máis forte, unha persona máis ambiciosa e unha persona que sabe o que é o día a día dunha persona, do que se ten que levantar ás 7 da mañá para ir a traballar, que ten que pagar o seu alquiler cada final de mes, que ten que ir a compras, ten que comprar, ten que facer a comida, e que son unha persona como todo o mundo, quero decir. Bueno, e se na cidade houvese un premio a emprendedores, ti seguramente, porque eu creo que teño máis titulares na Voz de Galicia que... Sí, eu creo que era das persoas que máis emprendeu. Non? Sí. Eso tamén dá unha visión pois do que non é o derrotismo, non? Porque se tamén pensamos un pouco políticamente, non? A nadie lle cae en descoñecemento, e a quen lle cae en descoñecemento que vai a escoitar, pois xa o escoitar agora outra vez, que si estás mergullado no mundo da política, que eres candidato por CIN, e iso tamén é sempre emprender, non? Porque non te rindes, é dicir, o non rendirse, ao final tamén é para unha cidade, non? E falando de cidade, vamos falar un pouco de cidade. Falemos de cidade. A ver, vamos a falar de cidade. Porque eu tamén viví en Santiago e sei como estaba Santiago, sei como estuvo, sei como está e cara onde pode derivar. Como é Santiago para vivir? E vamos a falar de Santiago para que todo o mundo nos entenda, vamos a falar de Santiago cidade, non vamos a falar de Santiago centro, Santiago rural. Vamos a separar o rural e vamos ahora centramos na cidade, despois falamos do rural, pero vale. Ti como crees que está a cidade, o centro para vivir? Honestamente. Mal. Honestamente mal. Santiago ahora mismo ten un gran problema para poder vivir no día a día porque o alquiler ou aluguer dos pisos están cada vez máis caros, a calidade dos pisos en aluguer cada vez é con menos calidade e en algún piso incluso non ten sentido vivir porque caen paredes, están cheas de moho, está todo cheo do que non ten que estar. Santiago ten un gran problema en vivenda e aparte que a creación, eu creo que a non creación da empresa municipal de vivenda e solo a antiga Inconso, se mal non confundan Inconso é Movisa non hai terrenos onde se pode construir vivenda pública e social pero que non se construi. Ora creo que salía nestes días a noticia de que o Concello vai a ceder 3 parcelas á Xunta de Galicia para que construa vivenda social, pero a miña pregunta é por que o Concello cede 3 parcelas e non construe el mismo como vivenda social? Bueno, pois porque a política é así, porque o que te quería preguntar a raíz desto é ti non crees que os intereses políticos están sacrificando o benestar da cidadanía de Santiago? Sí, claro. Sí. Por encima de todo. E ti por que crees que é iso? É dicir, a miña pregunta é non vai por todos sabemos como é a política, non? Porque ao final a política, bueno, cada un ten os seus ideais, ten uns programas que cumplir, ten unhas follas de ruta, todo o mundo pensa, pois, o mellor que vai estar 2 anos aquí no primeiro tramo, 2 anos, 2 legislaturas, aquí na primeira legislatura, pois, emprende na segunda se consolida, eso é, bueno, pois, algo que en política sí que se escoita. Pero, por exemplo, cando os gobernantes son tan diferentes, non? Cando hai unha diferencia tan grande, cando hai tanta oposición entre... Oposición, non oposición dentro do Concello, senón porque a oposición está ben, é dicir, a oposición é un medio de control a quen goberna, xa en Santiago. En Santiago, por sorte, digo por sorte, para poder comprobar, gobernaron todos os partidos políticos. Entón, Santiago ten un problema que vai máis alá da política, é dicir, ti crees que hai unha relación directa coa Xunta, é dicir, ti crees que hai algo na Xunta que pode estar perxudicando
que Santiago non avance como cidade, non como capital. Como cidade, non como capital. Eu creo que o problema que ten Santiago é que a Xunta de Galicia, me refiro, é que na Xunta de Galicia goberna o Partido Popular, no Concello de Santiago goberna o Bloque Nacionalista Galego, os dous están confrontados políticamente en diferentes extremos, e ao final nadie deixa avanzar a nadie, quero dicir, ao final o que se poñen entre eles son impedimentos para que os veciños de Santiago teñan unha cidade como Dios manda e como merece. Entón, por que crees que cando gobernou o PP con Conde Roa, Santiago non avanzou gobernando o PP? Bueno, non avanzou cando gobernou con Conde Roa, porque tampouco avanzou cando gobernou na mesma legislatura con Ángel Currás nin con Agustín Hernández. Pero onde crees que está o problema, Antón? É dicir, onde crees que está o problema para que Santiago non sexa capaz de avanzar? A pregunta é moi complexa, é dicir, Non sei. É moi complexa porque somos unha cidade turística, somos unha cidade que recibe peregrinos de peor ou mellor calidade. Non vamos entrar nesas valoracións, porque hai negocios que sí viven dese tipo de turismo, tampouco agora vamos a pechar negocios porque non querramos ese tipo de turismo, pero a min hai algo, pois como cidadán, pois que se me escapa a esa maneira de gobernar, é dicir, onde crees ti que ten Santiago o tendón de Aquiles? Onde está? Para que non sexa capaz de camiñar, é dicir, a Aquiles cando lle dispararon aí cando lle lastimaron o tendón, para que non pudese seguir adiante, sabíase onde está o problema, pero é que Santiago ten que ter un problema que hai que localizar para curar. Eu creo que un dos problemas que ten Santiago é a falta de diálogo. A falta de diálogo con todas as institucións, con todas as administracións, e nas que non chegan a acordo entre eles. Cando, por desgracia, nesta vida, se eu teño os pensamentos e a outra persona que teñen que negociar ten os pensamentos totalmente opostos, o que interesa a cada un é defender o seu. É dicir, o Partido Popular vai defender a creación de vivenda social por parte da Xunta de Galicia, e o Bloque Nacionalista Galego o que vai facer, neste caso, é denunciar que a Xunta de Galicia non lle deixa construir vivenda social porque xo van facer eles. Hai falta de iniciativa, quero dicir. Hai falta de conversacións, hai falta de diálogo, hai unha falta de comprendemento da cidade. Eu creo que temos que chegar a acordos con calquera grupo político, este ano oposición ou este ano no goberno con nós, e mirar pola cidade, quero dicir, ao final, quen vive na cidade son os veciños, son quen decide e quen teñen que decidir eles o que queren para Santiago de Compostela. Si queremos conflictos, como está vendo agora, polo tema por exemplo, bueno, vamos a la palabra ahora, da vivenda tensionada. Sí, é o que iba. Porque está vendo moito fuxo... Son conflictos entre eles, porque non se lle dá a Santiago a vivenda tensionada gobernando o BNG, pero si se lle dá a cidade da Coruña gobernando o Partido Socialista. Son cousas que hai que pensar, meditar e saber o que realmente lle interesa tanto a Xunta de Galicia como o Concello de Santiago. O Concello de Santiago lle interesa entrar en conflito coa Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia lle interesa entrar en conflito co Concello de Santiago. Os perxudicados? Os veciños. Bueno, falamos un pouco de Santiago cidade. Poderíamos falar de barrios, que agora mesmo os barrios de Santiago están moi anexionados á cidade, porque claro, a cidade medra, entón, canto máis medra unha cidade, pois máis xa precisa dos barrios para convertirse nunha cidade centro. O outro día, falando con alguén daqui de unha parroquia de Santiago, unha parroquia rural, dicían que o que non entendían era por que non liberaban terreno para construir, porque se hai falta de vivenda, imagínate, pois hai falta de vivenda e temos moito terreno, por que non se libera terreno para construir? É dicir, ti abogarías por liberar terreno, facer unha reorganización dos plans urbanísticos para poder construir. E digo isto porque de todos os pichareiros e pichareiras é coñecido de hai moitísimos anos, como se fixo. Hai un teléfono que está sonando, non pasa nada. Como dos casos.
que se beneficiou a moita xente que estaba no mundo da política, que tiña moitos terrenos en moitas zonas, e ao final esas zonas convertironse en zonas de luxo, pois como foi a zona toda de Santa Marta, pisos que aos que puderon acceder que tiña moito diñeiro, e outras persoas pois tiveron que marchar, porque, por exemplo, a Meseteo medran a conta do caro que costa vivir Santiago. Vou facer a pregunta: eres quen de propoñer a liberación de terreo no rural para que se poida construir, e non digo construir edificios, senón para que se poida construir casas e a xente poida vivir ao rural? Está claro que hai que liberar todo o terreno urbanístico posible, hai que construir. Hai moita xente con falta de vivenda social, porque non ten recursos para poder adquirir unha vivenda normal, e sí, hai que liberar terreno solo urbanizable para poder urbanizar, quero dicir, non pode ser que teñamos milleiros e milleiros de kilómetros cadrados urbanizables e que estén abandonados da man de Dios. Que opinas ti de ver que en Santiago hai tantos edificios abandonados como poden ser a Casa dos Irlandeses, o edificio Olmedo, o antigo edificio onde vivía Cantigas Algarimos, que parece ser que volve a estar ocupado? Ti que crees que habría que facer? Eu creo que o que hai que facer é un estudo de todas as medidas posibles para a rehabilitación desos edificios, e inclusive se hai que facer algún tipo de subvención local para os propietarios que podan rehabilitar eses edificios abandonados, para poder darlle uso, ou non darlle, da que non lle queran dar uso, pois que sea un edificio que estea non en risco de caída, como hai moitos edificios na zona bella, e que poda pasar algo calquera día. Hai que buscar, pois supoño que entre todas as administracións local, Xunta de Galicia e estatal, pois maneiras de rehabilitar ou volver a poder abrir esos edificios. Falando tamén de edificios antigos, de casas abandonadas, hai uns días escoitamos como unha medida do goberno municipal era incrementar entre un 100 e un 150% o valor do IBI de edificios abandonados. A mí me chamou poderosamente a atención que foi unha medida que a saco como novidosa. Eu creo que, se mal non recordo así na memoria, eu teño esta memoria de Compostela, xa se fixera e xa funcionaba. Entón, agora hai un debate entre que esos propietarios vai a ser difícil cobrarlles. Vai ser difícil cobrarlles porque a maioría dos seus propietarios están fallecidos. Eu teño caso dunha visita ao barrio de Navas da Bade, que hai ali unha zona onde hai varias casas abandonadas, que están todas cheas de silva, cheas de toxos e de maleza, e que non se poden poñer de acordo nadie con eles porque quen vivía neses domicilios está fallecido. Como vai o Concello a cobrarlle ese tipo de factura a unha persona que está fallecida? Que non se chega a un acordo cos herederos? Como se lle pode cobrar de alguma maneira a alguén que xa non está? Como vai a plantear o Concello eso? E tú crees que é unha medida que ao final é unha medida, como se chama, destas medidas anuncio? Claro, eu creo que é unha medida titular, non? Como chamo eu. É sacar o titular, quedar ben, que despois non se vai dar uso porque non vai a funcionar. Abogas polos embargos de casas e edificios. Bueno, non tanto un embargo, pero hai moito propietario con moitas propiedades. Hai moita casa que non se está utilizando. Iso é fácil de comprobar porque comprobouse, é algo que foi público, porque suparon a través dos recibos da auga, da luz. Como incentivarías ti a esos propietarios? É dicir, non vamos a castigarlos, vamos a incentivarlos. Ti, que incentivos crees que se deberían de facer para que esos propietarios puxesen en alugueiro esas vivendas que están vacías e que, ao mellor, por medo, non queren
Eu creo que neste caso a administración local ten que buscar un método para que todas as vivendas vacías teñan ocupación, porque hai un gran déficit de vivenda en Santiago, un gran déficit de alugueiro. Cantas máis vivendas vacías haya, máis xente vai a vivir a outras cidades do dormitorio, como pode ser Ames, Teo ou Tordolla, ou Trazo, ou calquera deles. E hai que incentivarlos de alguma maneira. Hai que buscar a administración local ou entre varias administracións o método de que o propietario poda ter a tranquilidade de que vai ter de que se restaura, rehabilita esa vivenda, vai ter a tranquilidade de poder ter unha persona, un inquilino que non vai a ser un ocupa. E se vai a ser un ocupa, pois as administracións teñen que traballar nisso. Non podemos esperar meses ou anos a desaloxar unha vivenda. Hai que facer unha lei de desocupación rápida e que ao final o perxudicado neste caso non sea o propietario, que ao final é quen pon a vivenda e que sale perdendo. Cando sexas alcalde, comprometeríaste a ser avalista? Do Concello? Non, que o Concello fose, que a administración fose a avalista para persoas ao mellor con recursos limitados, porque si é certo que moitas veces hai a desconfianza do inquilino de que lle vayan a pagar, porque iso está a orde do día, non estamos falando de nada aquí que nos escoite sepa, non? Podería o Concello, podería crear o Concello, poderías estudiar a viabilidade de que o Concello fose avalista dos inquilinos, é dicir, pois, se estas persoas non cobran, ou non... Bueno, porque, imagínate, quedas sin traballo. Eu creo que nese sentido o Departamento de Servicios Sociais terá que traballar un método para saber que persoas con baixos recursos non poden ter acceso a unha vivenda por falta dunha nómina ou falta dun traballo estable, porque a día de hoxe está un traballo estable bastante complicado, e buscar a maneira de que a administración local poder axudar a esas persoas a encontrar un piso e que os propietarios deses pisos teñan unha tranquilidade de que se o propietario en algún mes non lle pode pagar, pois que poda facer a administración local. De feito, me estou recordando dun caso cando vivía en Pontepedriña, que a Asociación de Veciños, cando algún mes, isto foi en época COVID, algún veciño non era capaz de poder pagar a factura da luz ou a factura da agua,